Ardexarxe é un lugar alto e moi exposto ao lume, que xa varias veces peligrou por varios incendios antigos, e volverá a darse o mesmo problema por falta de interés da Xunta de evitar isto. O lume é un negocio, todos estes incendios do macizo central podíanse evitar con queimas controladas de inverno, pero se non se queima de inverno, arde de bravo. Houve os incendios de 2022, non se cambiou nada, e volvemos estar na mesma. Nos no pobo de Ardexarxe levamos 2 anos solicitando queimas controladas para queimar alrededor do pueblo e evitar incendios, e todos os anos non se fan por un motivo ou por outro, sempre excusas da administración. Pois na última que nos denegaron, según nos comentou a Bri de Laza, que o distrito dixo que había que facer moito tendido de manguera e meter un bulldozer porque o sitio era complicado, para queimar 3 hectáreas. Eles parece que prefieren que no brao ardan 5.000. As queimas tamén se usan para regenerar pasto e para aproveitar polo gando, pero bueno, hai que falar con claridade, gando non queda, nestas zonas a actividade gandeira está desaparecendo e moitos aldeas xa nin teñen ninguna ovella, ninguna vaca, e simplemente, se non queremos que ardan os pueblos, hai que aplicar un sistema de queimas, pero casi de forma masiva, me atrevería a dicir. Sí, bastante preocupación, sobre todo porque onte o incendio sí que se acercou moito ao pueblo e as viñas que están daquela parte de ali, varias delas víronse afectadas. No noso caso non, pero sí que houve moitos outros veciños que tuveron viñas, que se lle queimaron as viñas, e nós pois, tamén bastante preocupados, estábamos ali todo o rato mirando a ver que pasaba, ata onde chegaba o lume, bueno, intentando axudar tamén na medida que podíamos os efectivos que había para que non chegase nin a máis viñas nin as casas, que ao final é o máis preocupante. A noite pasada parecía, cando se empezou a pôr o sol, que estaba xa un pouco máis controlado nesta zona de aquí de Oimbra, porque estaba todo o lume vivo na parte de Verín e de Monterrei, de Vilaza. Pero bueno, xa según nos levantamos, as lapas parece que empezaron a cruzar outra vez o monte hacia este lado, e entón, outra vez con preocupación, e intentando, esperando que o lume non chegue máis abaixo e non nos alcance as viñas que temos aquí na zona da ladeira.